Ola, son Nerea de Conxeito Sexoloxía e neste video imos falar de sexting. O sexting é o envío de contido erótico a través de internet con outra persoa ou persoas e, por decisión, libre. É dicir, de xeito consensuado e voluntario. Provén da unión da palabra sex e texting, é dicir, sexo e mensaxería. O sexting é unha práctica erótica máis dentro da sexualidade. Pero, que precisamos para practicar sexting? Precisamos un dispositivo digital, normalmente un teléfono móvil, acceso a internet e ganas de realizalo, tanto nosas como das persoas coas que estamos compartindo este contido. O que compartamos poden ser imaxes, vídeos, audios, mensaxes e todas as posibilidades que se nos ocurran. Calquera persoa pode realizalo, con independencia da súa idade, condición ou característica. Non é un delito, non é algo malo, as persoas que participan non son menos responsables ou sensatas por facelo, pero, ao igual que no resto das cousas, temos que aprender a xestionalo para evitar riscos innecesarios. A que antes de cruzar a rúa ollamos para os dous lados? Pois na sexualidade, ollar para os lados é importantísimo. As persoas que deciden practicalo poden facelo por infinitas razóns, por diversión, por exploración, por innovación, por comunicar o noso desexo. As razóns son infinitas. O importante é que fagamos dende o noso desexo e non por complacer a outras persoas. A sexualidade sempre debe ser libre e por decisión propia. Se non te sintes segura, seguro ou segure para facelo, non o fagas, non é obrigatorio e ninguén vai pasar lista. El chascarrillo. Que cousas non son sexting? Non é sexting gravar a outra ou outras persoas nun encontro erótico sin o seu consentimento. Non é sexting tampouco compartir sin consentimento contido erótico que outra persoa nos enviou. Isto é un delito. Tampouco é si presionamos a algunha persoa para que nos envíe algo que non quere enviarnos. Nin enviar contido erótico a outra persoa que non desexa recibilo. Non é sexting tampouco compartir de xeito público ou nunha red social contido erótico. E, por suposto, non o é que a nosa exparella comparta ou ameace con compartir o noso contido erótico con outras persoas co obxectivo de facernos dano. É importante que se recibes contido erótico de algunha ou de algunhas persoas que non manifestaron o seu consentimento para compartilo, borres ese contido inmediatamente. 2. Rexeites o comportamento desa persoa que compartiu ese contido sen o consentimento da persoa implicada. 3. Empatices coa persoa involucrada directamente con ese contido. Penses nas emocións que pode estar sentindo. Ira, vergoña, frustración, enfado. Se crees que se está cometendo un delito ou que esa persoa non está ao tanto, denuncia. Lembra que é unha práctica erótica máis, así que, se decides de xeito libre realizala, ten en conta estes consellos para facelo dun xeito seguro. Ten por seguro que realmente o desexas e non o fas para complacer a terceiras persoas. Se é así, non o fagas, non é obrigatorio e tes milleiros de xeitos de explorar a túa sexualidade. E se esas persoas non o entenden, probablemente non sexan as axeitadas. Pensa, antes de enviar ese contido, que queres transmitir e como o queres facer. Trata de que non se che poda recoñecer. Evita a cara, marcas de nacemento, piercings ou tatuaxes que che identifiquen. Evita tamén este tipo de cousas polas que poderían saber que eres ti. Pois unha fotografía de fondo, un cuadro que é claramente teu, a túa habitación, os teus peluches. Quita tamén os abalorios ou accesorios, pendentes, colares, cos que poidan saber que eres ti. E lémbrate de eliminar todo o contido cando termines esa práctica erótica. Nunca sabes se podes esquecer o teléfono móvil no sofá e alguén pode collelo. Lembra que é imprescindible, como todo na sexualidade, que todas as persoas se sintan cómodas. Así que non teñas medo de expresarte, de marcar os teus límites e de dicir cando algo que estás facendo non che fai sentir ben. Utiliza a túa imaginación. Lembra que o que mostres pode ser máis ou menos explícito ou máis ou menos suxerente. Ten presente que ao enviar este contido a través de internet perdemos certo control sobre el, así que pensa ben que queres expresar e como facelo. E se decides facelo, utiliza plataformas que sexan seguras. WhatsApp, Facebook ou Instagram non son bons medios. E se decides realizar sexting, lembra que é algo privado. Isto debe quedar entre as persoas que participan e ninguén máis. Respeta a intimidade do resto.
Se sintes que o contido erótico que enviaches se che foi das mans ou se hai alguén que che está ameazando ou forzando a enviar algo que non queres, lembra que non é a túa culpa e que non has de sentirte mal por elo. Ti non estás facendo nada malo. Quen está facendo algo malo é esa outra persoa. Busca a axuda de persoas adultas nas que confíes e denuncia para que isto termine canto antes. Non estás solo, sola, nin sole.